Hola a todos amigos, hola a todos. Despois de moito tempo sen facer gameplays, aquí estamos de volta. Vamos empezar con un xogo novo que atopei estes días, que é o RK Survival Evolve. Está en Early Access, así que supoño que cambiará moito desto que vai ser. Omitindo totalmente a creación de personaxe, porque é unha tontería, é a cousa máis fácil que hai, non afecta para nada ao xogo. Así que imos aló, creámolo e empezamos. E vai desto. Eres un tipo que aparece nunha isla sen nada. E a buscarte a vida. Hai dinosaurios por todas partes. E tú estás en bolas e jodido. Basicamente é así. Xoguei moi pouco, teño un personaje en level 10 ou 11 ou algo así para pillar as mecánicas básicas do xogo. E pouco máis. O que aprendín basicamente é que é jodido sobrevivir. Hai que pillar pedras para coller as cousas e con E pillamos pedras, pillamos pedras, pillamos pedras. Necesito pedras para facer, antes de nada... Bueno, non sei o que poido facer en level 1, xa non me acordo. Que poido facer? A pica. A pica é unha antorcha. Necesito facer a pica e unha antorcha. Para facer a pica necesito fibra e necesito madeira. O difícil aquí é sobrevivir as primeiras horas, os primeiros días pola comida, porque non hai comida. E pásalo francamente mal. Sin comida, pásalo mal. Hai vallas que se poden comer. Esas pódense comer. Pero realmente non estou moi certo de cales se poden comer e non. Bueno, pode que sexan alimento, vamos. Aí temos o touch, que iso é corteza, e o boot, que é a madeira. Bueno, o touch non sei se é corteza ou se son astillas, a verdade. Non o mirei, Xa debería poder facer a pica. Non podo facer a pica. Aínda non, cantos necesito? Necesito 10 de touch. Vale, necesito 10 de touch para a pica. É moi importante porque ca pica adiantamos moito. Vale, pica, pico, como que querades chamar. É un xogo un tanto extraño na forma que ten os servidores. Ten moitísimos servidores con un tope de 70 xogadores por server. É extraño, non... Podes xogar das dúas formas, podes xogar en multiplayer online ou en local, sin estar conectado. Pero realmente xa me empezo a cansar, madre mía. Pero realmente a salsa deste xogo é xogar con xente. Aí temos o sol de cara. As amarillas ou laranxas esas son valen para comer. Dan bastante sustento. Teño que deixar de pillar pedras, xa me chegan. E esos son os garitos que fixo a peña. O de madeira xa é máis avanzado. E o outro é dos primeiros que faz. Teño que salir daqui a unha zona de playa onde haxa máis comida. Porque aquí non hai comida. Igual me faigo... Oye, vale. Igual me faigo garito aquí ao principio, pero... Por que non colles, A ver, ben, xa debería ter suficiente para facer o pico, vale. Temos pico. O pico é importante. E con isto subimos de level e facemos máis. Refacemos máis. Xa temos pico e poñémolo de inventario. Que necesito para antorcha? Flint. Para antorcha necesito flint. O flint creo que era... Silex, creo. E sin isto non podo facer... por que... Oye... Se eu teño... É logo que puxen. Non sei por que me fixo outro. Bueno, vale. Veña encima... Non é das que se rompe. Non entendo por que me fixo... Ah, claro, equivoquei. Me puxen a... Vale. Vale.
A ver, necesito flint para antorcha. Aí temos flint. A ver se subimos, xa subín level. Non subín antes o level. Aí estamos, que fortote. Bueno, entonces facemos a antorcha. Xa teño level up, damoslle vida, que me vai facer moita falta. Teño 8. Necesito esto. No, buah, é que necesito facer lume. Necesito esto. Pantalós, no, necesito... Sí, necesito pantalós, joder. Non teño máis, bueno. Necesito facer pantalós como seña, é que non hai... Que necesito para os pantalós? Fibra. Vale. Necesito baixar a costa. Vamos por aquí, pero non é moi bon sitio isto para estar. Volvemos sobre os meus pasos. É divertido o xoguecito este, Boa, xa teño frío. Se está quentando o sol, como vou ter frío, retrasado? Xa vai ser noite. A ver se non me faigo dano, que non teño... Ai, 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 vale. Vale. Aí temos madeira. A primeira noite vai ser jodida de pasar. Primeira noite vai ser jodida de pasar. Pero bueno. Vale. Necesito fibra para uns pantalós polo menos. Fibra. A fibra, que pesade de fibra. As narcoberries son graciosas. Se as comes, poste todo ciego. Podería pillar o pico, pero bueno. É tontería. A ver, agora podo facer xa pantalós, supoño. Podo facer pantalós. E po isto que necesito pedras nada máis, vale. Para pasar a noite é importante. É moi importante para pasar a noite. E poñemos isto. A ver se teño comida para a noite. Ves, xa teño pantalós. Vamos a seguir pillando fibras. Non vexo animales por aquí, así que vou meter que alimentar a base de vallas unha temporada. Para quedarme teño que buscar un sitio donde haxa máis bichos, porque non sei se nos entendemos con esta... Aquí non hai alimentos para quedarse, non me podo quedar aquí, que non me podo quedar aquí. Hai unha fogueira que fixo alguén. E seguimos a... Xa está anoitecendo. É un xogo divertido, A mí gustoume. Seguimos pillando cousas para comer. O azulberry. Hai unha wiki para mirar para que valen todas estas cousas, pero non a mirei. Faime máis gracia ir sobre a marcha. Pero o que sí que sei é que se non hai carne para comer, hai que comer vallas. Está se me acabando a comida. Así aproveitamos e facemos as dúas cousas a vez. Pillamos comida e fibra. A ver se pillamos algo de madeira para pasar a noite, senón vamos a pasar moi mal. Vamos probar a equipar a antorcha. Non, xa a teño feita. Oi, mira tú. Isto dame calor. Non me dá calor. Bueno, pero polo menos para andar de noite por aí vale. Vamos volver para atrás e encender a fogueira aquela. Bueno, fareina eu, porque así subo de nivel. E teño suficiente para subir de nivel.
A antorcha polo visto non me dá calor. Bueno. Nunca usei a... Así vou joder a antorcha e pouco pillo. Pero bueno, con esto, unha pouca de suerte terei suficiente comida para pasar a noite. Que non hai un santo bicho. Madre de Dios. Non hai un santo bicho, que caña. Ah, ali están os bichos, vale, vale. As tartarugas esas dentro dun par de levels son fáciles de matar. Ali ao fondo, esas que son aí todas tochas. Aí seguimos andando, bueno. Estoume congelando, vai sendo hora de encender unha fogueira. En algún sitio por aquí. Si poido entrar, fai guai. Así teño donde meterme. No, este de peña. Esto xa... Non. Ah, está pechado. Está pechado. Está pechado. A ver, ao que vamos. Voume facer facer fogueira, polo menos. Eu que hai, teño que facer fogueira e cantarme, senón vou... Merda. Teño que pillar pedras, hai que joderse. Como podedes ver, a vida aquí é dura. Aquí hai bastantes mortos. Eses son xogadores, non son bots. Ben, poño aquí e paso a noite, que senón vou morrer e non é do caso. Aí, facemos o... Aí está. Vamos ao inventario e poñémolo. Fai frío, fai frío. Aí está. E poñémolo por aí e cantámonos un pouco. Joder. Estaba moi cerca do rollo do tipo, vale. Vale. Que vou morrer de frío, joder. E aquí non hai penas para poñerse. Bueno, dame igual. Facémolo aí e cantámonos un pouco. E metemos que metemos madeira e touch. Aí estamos, ahora. Aí. Xa non me fai falta eso. E poñémonos aquí ao lado do lumiño que nos día calorcete. Non poido facer máis melloras, nin poido facer nada máis. Pantalóns nada máis, non hai máis que facer. E vamos comer algo. É o que hai, azul berry. Bueno, con isto supoño que terei para comer bastante. Bueno, non vou comer hasta que... Oye, que estou ao lado do lume, non pode ter tanto frío. Vale, ponse a chover, de puta madre. Pois, a pasar a noite, amigo, o que hai. Non podo facer outra cousa máis que esperar ao lado do lumiño. Para subir... É que non teño, claro, non teño nada feito, acabo de empezar. Non podo facer máis nada, que non teño máis nada que facer. Teño que subir level. Vamos comer algo, total. Non hai nada como comer algo. Todas. Súbeme a comida. Está na barra dereita ao fondo. O marca chea, comida e esas cousas. Comida, peso e vida abaixo. Teño que buscar un sitio para establecerme. E facer urgentemente as
Bueno, está, en nada subimos. Esto é isto para facer é o que hai, é a lanza. Pero aínda faltame nada. Estamos subindo a experiencia. Non estou moi seguro porque sube ou baixa a experiencia, é algo que non entendo moi ben aínda. Igual é polo tempo que estás vivo ou pola comida ou non sei exactamente polas cousas que suben que sube a comida. Bueno, xa non estou congelado, ahora só teño frío. Aí estamos, subimos de level. Ou por quentarme, por facer cousas. Non estou moi certo porque sube, vamos darnos máis vida, porque sube a comida. A verdade é que... Bueno, temos o campo, necesito... Sí, necesito esto. No, antes de nada necesito un sitio donde quedarme. Uf. Sí, camisa. Esto vale, que DMD vale. Vale, perfecto. Ahora, a ver, merda, poiseme. Facemos a camisa. Debería ter suficiente para facer a camisa, sí. Solamente fibra. A fibra úsase moito. Aí temos camisa. E vestimos a camisa. Inventario, vestimos a camisa. Aí estamos. Desto, a ver que necesito para isto. Non teño nin madeira, nin touch. Vale. Bueno, xa se me pasou o frío. Comín bastante. Logo amencerá. Non sei se quedarme aquí ou seguir adiante. Non sei. Aquí non hai moita comida. Debería buscar un sitio onde ver algo máis de comida, porque, vamos... Porque, vamos... Podía empezar por ir facendo algo mentres... Xa teño frío... Merda. Está chovendo. Por lo menos estou a calorcete e non teño frío. Necesito fibra. Hai que coller fibra. Pois non pillo fibra, bueno, tamén vale como comida iso. Bordaronme bastantes vallas. Non pensei que me foran dar tantas vallas. E aínda vai quentando a verón. Pillamos pico. Teño que facer a brosa que me dá moitísimas máis. Dame moita máis madeira. E non de touch. Necesito así moita máis madeira que touch. Eso foi o que fun aprendendo, máis ou menos. Cada ferramenta por unha cousa. O pico debe estropear máis, salen máis astillas. E coa brosa feita de... Joder. Estropeouse o pico, bueno. Tiña outro pico feito de antes, así que por caso... Aí estamos. Veña pico, pai. Esto vamos a mandar a paseo. Total, non vale para nada. Merda. Pillamos fibra. Oh, mira, fibra. Dios, hijo de puta. Sale de aquí, tío. Lárgate. Vas me mata. No me mates, retrasado. Déjame en paz. No me mates.
Non me mates. Que va, no mata un tipo ese. Joder. Me lo expiro, me lo expiro, me lo expiro. Déxame en paz, tío. Déxame en paz. Non teño level para matar o bicho ese, mierda. Se tuvera unha lanza ainda bueno, pero sin lanza no. Largouse. Sí, largouse. ¡Mi, hijo de puta! Oh, mateino, sí señor, mateino. Bueno, ahora sei que ya hai que pegar o... Ves, envenenoume. Aí. O raw meat é comida. E o hide creo que é... Ai, hijo de puta, destrozoume a... Que caña, destrozoume o rollo. Bueno, vamos comer, que estou fameado. Veume ben, casi me mata, pero bueno. Da igual, poñémolo no 6, da igual. Comida. Merda. Da igual. Vale. Sí, baixa má vida porque a carne chunga, pero debería estar cociñada, pero é o que hai. É o que hai. Xa está vencendo, así que podemos seguir. Teño que buscar un sitio para facerme o meu quelo. Madre mía. Que pasou, amigo? Non me riñas. E seguimos andando. Bueno, non miréis este... Merda, non podo ir por aí. Non miréis este servidor guardaba personaje. Como faigo o vídeo non teño personaje guardado, voume acordar dos muertos do servidor. Bueno, pillamos algo desto. Supoño que me fará falta para algo. A ver si subo level, faigo algo máis que necesito... Algo máis. Joder, é que non hai unha zona que non hai bichos para nada, madre de Dios. Non sei. No, y... Por probar. Vamos. Non sei o que me falta para subir de level, pero bueno. Vai sendo hora de empezar a pensar en facer má chabola. Bueno, é que non me podo facer a chabola aquí, porque estamos... Merda, outra vez o tipo ese. Non temos comida. Necesito un sitio onde haxa algo máis de comida, porque... Mira que calo ten ali o amigo, Vaya nivelazo de quero. Bueno, xa que vamos andando podemos ir pillando movidas. Podo facer algo máis? Bueno, podo facer. Podo facelo. É que non teño techo. E sin techo, pois estamos jodidos. Non sei por que non me reparo antes. Bueno, da igual, tamén da igual. Estaría ben encontrar un sitio para facer a casa, Estaría moi ben. Bueno, vamos a seguir pillando cousas porque, a ver, temos que pillar cousas. As noites son moi largas.
De peso aínda vou máis ou menos ben. Vamos pillando fibra, todas esas movidas. Bueno, eu creo que facendo a casa aquí, dá igual. Faigo unha casa por aquí, que me dá... Se a faigo, creo que subo de nivel, e fai falta subir de nivel. A ver se a podo facer así por aquí. Vamos a ver. Que temos aquí? Temos... Canto que me falta? Va, a pedra pillo no momento. E facemos a... Isto e as paredes, non? Merda, non son paredes... Va, pillei que non era, merda, pillei que non era. Solo pillei as portas, merda. Bueno, dame experiencia, así que tamén vale. Merda. Como se me foi aí. Como se me foi aí. É que, merda. Estas son portas, non son... Pensei que eran muros, joder. Joder. Apartámonos do garito do tipo. E poñémolo así por aquí. Aí estamos. Facémolo doble. Sí, non? Vin un daqueles tipos teño o doble. Valerá? Non sei se vale doble ou non. A ver. Sí, podese facer doble. Vale. El que me decía que non tiña sitio. Claro. Vale. Bueno. Temos que seguir, hai que seguir, amigo, hai que seguir. Necesito comida, todo esto, Este xa está bastante avanzado, tipo. Si, vexo que todo o mundo pensou como a min de facer aquí a chabola. Pero se o fai todo o mundo a chabola no mesmo sitio non é boa cousa. Seguimos, non sei se isto me dá experiencia ou non, pero necesito. Dareime un rule pola wiki para mirar as cousas esas. Teño que facer botas, teño que facer lanza, teño que facer moitas cousas. Aquí sin morres tamén tes unha morte extraña porque perdes todo o que tes encima, pero non perdes o level nin a experiencia. Perdes todos os ítems, pero todo o que conseguiches facer non o tes que volver a facer. Bueno, telo que volver a facer, pero non o tes que volver a estudiar, vamos. Que é unha forma de facelo tamén. Non sei se mellor ou peor, pero é unha forma de facelo. Sí, o de recolectar tamén me dá experiencia. Ves? Estáme subindo a experiencia. Creo que é por recolectar, vamos. Son as 7 da mañá ou as 7 da tarde. Da mañá, non, supoño. Non creo que avanzara tanto tempo. A ver, máis vida. Vamos, vida, así de claro. Debería facer a lanza. No, pero necesito chabola para... Ou non? Ai, no, pensei que era o saco de dormir. Non hai saco de dormir. Onde vinha un saco de dormir? Boa, a saber en que level un saco de dormir. A saber en que level. A ver, necesito... Antes de nada, eu que hai? Necesito isto. E necesito portas. E techo. E non necesito nada máis, que non teño nada máis. Necesito isto, pero vai ser no seguinte level. Vale, entonces volvemos para a miña chabola. Onde vai a miña chabola? Xa perdín.
É que eu teño serios problemas para orientarme. Son un desastre orientándome. Vamos. Non son serios problemas, son un desastre. Vamos facer a chabola. Extrañamente aparecí nun sitio bon e malo. Bon porque non hai depredadores que me maten. É malo porque eu non teño que comer. É unha... son cousas da vida, pero bueno. Aquí temos, ves, os muros. Necesito 3 muros, un techo e unhas portas. 2... merda. Bueno. Que necesito? Necesito máis madeira, vale. Merda, non tiña que ter salido, tiña que... inventario... Non sei se hai outra maneira máis cómoda de facelo, pero... sinceramente, é a única que conozco. 8... Uau, de facela tan grande é unha putada, amigo. Eso de ter casas tan grandes é unha putada. Bueno, vamos buscar máis madeira. Non sei o tempo que levo gravando, pero xa levo un anaco largo. Xa me pasei do tempo largo. Xa me pasei do tempo do vídeo, vamos. Paseime moi largo, moi largo, moi largo. Vou intentar gravar hasta a noite e pasar a noite dormindo. Porque a noite vou estar quentándome e corto ali o vídeo. E continuo o vídeo ao amencer. Mira, unha tartaruga. Esas son buenas, non se meten con nadie. Hola. Que tal? Dáballe unhas hostias, pero que non quero morrer. Básicamente. Unhas 3. Creo que me fan falta ainda máis. Si, facendo destas cousas tamén subes o level. Non, necesito unha... necesito outra máis ainda. E 2 techos. Non quero separacións internas, tío. Non me jodas. E agora necesito 2 techos. Buah, necesito comida, todo esto, Hostias, esto paseime todo polo forro, pero necesito comida. Necesito facer o rollo do campo de esto. O Canfire. Campo del fuego. Así, unha traducción moi mala. Pero necesito ter unha casa, por menos. Para poder meterme dentro. E estar tranquilo. Necesito 2 techos. Vale, isto tengo meu. Aí. Hai dodos, vin dodos cando xoguei, pero... bueno, vamos a pillar vallas, é o que hai. Todas para dentro. Non son unha maravilla de comida, pero oye, por lo menos algo é algo. Vamos a ver, facemos techos. Necesito techo. 2 techos. E necesito madeira para fogueira. Madre de Dios. Necesito... buah, é que ha sido moi pouca madeira. Joder, co cagar, amigo. O que comes non sei para que cagas tanto, porque non é que comas moito. Bueno, vamos aló.
Vamos para a miña casa, onde está? Ali está. O meu aborto de casa. Aquí temos, bueno. Vamos a poñer o techo logo. Teño dous techos. Techo. E techo. E agora o que non sei, porque a que vin antes estaba pechada, pero eu si puño a porta pode entrarme calquera, porque é unha mierda de porta. Estou pensando en facer... Merda, en facer outro muro. E meterme dentro. Non podo facer eso. Cal é o muro? O 9. Vale, aí encima... A ver, onde está o muro, home? Cal é o muro? E eu que non era. A ver, muro. Taches cual, este. O muro. Vale, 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 fixeno mal. Vale, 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 no, fixeno mal. A ver, fixeno mal. Teño que... Vale. E onde está? É o... Este. Teño que investigar... Este. Supónse. Supónse, vamos. A ver, supónse. O 8 ou 9, vamos. Primeiro poñemos o 9. No, non me deixa. Pero é que así entranme. Así non amaño nada. E se estou eu dentro, podo facelo. Non podo facelo. Non podo facelo. Bueno, poñemos a 9, que é a porta. Xa temos porta. A ver se facemos un... Pedras, necesito pedras. Necesito comida porque va... ¡Oh, un dado, un dado, un dado! Hola, dado. Mira que bonito é o dado. Sinto moito, tío, pero eu que... Ven aquí, ven aquí! É que o lag neste xogo é un pouco... Home, é un early access, así que tampouco lle podemos pedir que seña aí apoia en verso. A ver, ó... Si, está chunga, pero eu que é comida, amigo. É que non... Que calibre ten isto? Teño medo a morrer, a verdad. Non quero morrer. Non quero morrer. Vamos facer o campamento de lume para non ter frío de noite. Estou avanzando demasiado no vídeo, que debería telo parado xa fai un cacho. A que hora estamos? Os 12, boa, ainda falta moito día. É que vais a me facer un vídeo demasiado longo, é unha barbaridade. É unha auténtica barbaridade. Podes xa facer o rollo? Si, xa o podo facer. E poñemos o rollo aquí. Ainda non estou moi acostumbrado a estas cousas, pero bueno. A porta que non me vai facer falta.
Bueno, ahora estou... Está todo máis ou menos ben. Está todo máis ou menos ben. Estou quentiño, vale. Polo que leín, podes meterte na auga para eliminar o calorcete. E así tamén recuperas... Vamos seguir pillando rollos destes mentras tanto, porque é tontería pasear. Son un cazador-recolector, según vou andando teño que pillar cousas, eu que... Podía aparecer algún dodo máis por aí. Creo que se pode cociñar, bueno, creo, no, tense que poder cociñar, pero non sei como, a verdad. Eso dá algo, ou é trezo? Isto dá algo? No, isto non dá nada. Bueno, vamos indo, vamos indo. É así. Teño o estómago cheo. Bueno, non está mal. Non teño moitos recursos, pero non teño bichos chungos que me veñan matar, así que para o caso tampouco está tan mal o rollo. Collemos fibras, collemos vallas e seguimos paseando. Fibras e vallas, fibras e vallas. Aí están. Un dodo, un dodo. Bueno, vamos a matar o dodo e ver se podo cociñar a carne e non me fai daño. Mira, outro dodo. Va, pois non foi un sitio tan mal para apartar. Al final, Dios. Oh, laje e apoyo, Vale. Mira tú que dá. Subín o level e teño comida, buah. Vamos a encender o lume. A ver. Metemos desto. Metemos boot. E non teño comida para meter aí, así que non a podo cociñar. Ah, pois sí, pois sí. Sí que podo cociñar, sí. Bueno, mentres que se cociña, métome dentro para que non me día o sol. E subimos o level. Sí que funciona, Tes que meterte dentro para que non te queime o solete. Es vida, é que vamos, máis vida, vamos, así de claro. Necesito a porta para o meu garito. Vale. Temos porta para garito. Que máis? Non, necesito, a ver. Necesito a hacha e a lanza a narices. E necesito a bolsa de dormir. Porque ahora spam point. Entonces así que si morro xa teño co salvado. Vale. Merda. Xa non teño máis, teño 2. É o que hai. A ver como funciona. A ver se podo facer. Non sei o que me fai falta. Que me fai falta para... Joder. Teño pa un cacho. A porta. É que de pouco me vai facer o rollo se me veñen matar. Onde está a porta? Si, sabes, si me entran a matar, que xa me pasou. Eu teño feito todo o meu rollo, teño aí guardado, e cando volvo non teño nada. Merda, oye. Pois non. Merda, non é o que eu pensaba, merda.
Merda, bueno, sei o que hai. Estropeámola, a ver. No, non a podo poñer aí. Merda. Pero non contaba que fose isto así. Eu pensei, pois joder, non sei por qué. Vale, podemos a chover. A ver si... Merda, apágate. Quero saber si se cociñou a comida ou non. Pois sí, está con... Bo... Así de claro, vale, vale, que guai. E supoño que ao estar cociñada... Aí está. Non me jode tanto. Bueno, vamos mellorando. Vamos mellorando. Vamos mellorando. Vamos pillar... Joder, perdín 3 puntos na merda de porta pa nada, merda. Vamos pillar madeira pa noite. Teño comida de sobra. E cortamos o vídeo directamente. E seguimos no seguinte vídeo. Vedes, é un xogo divertido, eh? Non é... Dende que aprendes as cousas básicas para moverte, e se tes sorte de non ter depredadores cando estás en levels baixos. Outra regla que aprendín tamén é quedarse na costa. Auga e non adentrarse na selva. Adentrarse na selva é unha idea francamente mala. É unha idea moi mala, moi mala, moi mala. Que hora é? Que hora é? Que hora é? Que hora é? Bueno, vou cortar o vídeo e seguimos mañá pola mañá. Porque senón isto é unha barbaridade. Isto non ten sentido. Despois os vídeos fanse enormes e non hai maneira de... Vamos esperar a mañá pola mañá. Ala, veña, ata o seguinte, non vou facer nada hasta o seguinte vídeo.